As campás dan as 11. Queda pouco tempo. É de día ou de noite? Como podo sabelo? Non entra luz, non hai unha súa randexa. Pero non me quero enganar, de sobra sei que son as 11. En unha hora todo rematará. Irán buscarme a esta mesma capela, onde nos obrigan a escoitar misa todos os días. E onde o cura negou a darme absolución. A esta mesma capela, que serve tamén de cámara de tortura. Levada restos de sangue, doutros e doutras nas súas paredes.